Bueno, la verdad es que foi unha saída moi boa, pero decidimos o lado dereito do campo, neste caso pagou e gañou o esquerdo, así que empezamos xa na primeira baliza un pouco retrasados, creo que quintos ou sextos, e a verdade é que estamos demostrando que temos un nivel de maniobras moi alto e podemos ir pouquiño a pouquiño, non rascando metros e rascando posicións. Ao final, a verdade é que foi unha boa batalla entre o Brunel, as Canova, Don Fén e o noso equipo e, bueno, finalmente podemos chegar en segunda posición xusto detrás de Don Fén e creo que foi un bo resultado, sobre todo porque sabemos non, remontar e sobre todo o que é a filosofía do equipo, non? Que nunca se rinde antes de rematar unha regata. Home, a verdade é que liderar en Porrei o que nos dá é que no caso de que houvese algún empate poder estar por diante dos demais rivais, así que sempre un comodín que podes usar, sobre todo estás demostrando que esta polvo sea en reis moi apretada, que calquer mínimo non gañancia que podas ter respecto aos outros hai que tela, e bueno, a verdade é que de momento seguimos liderando e creo que é un bo resultado para nós.